No, pero qué habilidade, digo, de como Pero saca. é verdad que sacou Estupendo. aí... Mucha, viches algo, ti, porque cos gafas É que igual. vai ver esta. Eu non miro. Fantástico. Non quero saber nada xa. Bueno, marchamos, xa acabou o programa. No, hai que cantar. Agora ven o canto, vos. Pero cantamos aquí xa algo, calquer No, cosa, que están marchamos. ahora eh. Aquí non podemos cantar, que aquí non é o sitio de cantar. están vos limpando a pístola das cartas de Arcadio e tal, e xa Están vamos para lá. No, eu ali non canto, que caio no burato. Pero aquí... No, non acompañamos que no, que tontería. Non, si xa sei como foi, xa que en 3 veces non vou fochando. Bueno, galloso. Vale, que no, veña, que xa limpamos Mira, ali. esas Ven. cousas hai que tomalas así de frente. Hai Eso. que collelas e botar Ti de con- valores con pa de- diante. Non podes agora evitar por unha Claro, cousa aí que che molesta. decisión. O medo paraliza, no. Ti Decisión. decides. Dices que é eso, ti vente con Claro, nós. medo temos Ti vente todos con na nós. vida, chico, Claro que pero temos medo, pero non galloso. pasa nada. Eu as culebras, Vou saltar. eu as culebras non as Vou podo ver. saltar Ven para aquí, Vente pa home. aquí, muller. ¿Qué faz, home? ¿Cómo vas a saltar? Pero mucho, ¿qué pasa? Ay, Dios mío, pero... Non me xogues con estas cousas. Ay, Dios, pero... Deben ser as zapatillas. Igual Que dunha son goma. destes de ribo de pan, de hinchano, sabes que saltaban. Sí. Verdad, pero... Ai, Dios mío, que zapatillas. Bueno, ala, veña, xa está. Pasou o susto, non? Bueno, xa está, non pasou Ala, nada, non? pasou nada, calza, xa quide, pasou o que te des susto. a guitarra para... Ai, que Sí, bonito. no, vamos cantar unha guitarra, porque vamos cantar hoxe unha canción preciosa, Pero te- galloso, necesitas- unha canción de amor. Vamos Canción cantar de unha amor, vale. de- Bueno. Vou quitar isto que me está facendo presión, que parece que teño que ir facer uns análisis de sangre. No, muller, A ver, quita, trae que che levo a incómodo. Xoanda, veña. Xa non lo leva galloso. Sí, pero bueno. Facede a presentación da canción e Si nos cantade. cantamos, Vale? son Veña. buenísimas para Son andar na buenísimas bicicleta, pa- máis para pasear o carro. Bueno, pois a la vou por aí. Estudiar, para estudiar. Cantareiras de Ardebullo, non? Sí. Cantareiras. Cantareiras, gracias, Con gusto. galloso. Nada, de nada. Gracias. Mandar. Bueno, moi boas noites, somos as cantareiras de Ardebullo, estamos encantadas de estar aquí, de verdad, que é unha Estamos cousa hoxe aquí estupenda. contentos. Ela é Nucha, eu son Mucha, que é Mucha, cantaría tamén, pero non puido vir. Non puido vir hoxe, Non me se dixas atopaba por ben, qué. Non se atopaba ben. Un Sí, cacho que non- atopábase ben, pero outro cacho dela non cacho que quería é moi vir. grande ela, non? É claro, para vir un cacho solo non podía, Claro. dixamos, queda na casa. Claro que quedou. Entonces foi Quedou, así. pero bueno, ser somos 13 irmás en Somos total, tres. as cantareiras de Ardebullo, ser somos 13 irmás, ¿no? Somos 13 irmás en Un total. salto que pejei baixándose máis brajas dun cacho. ¿Qué dices? Sí. Ay, Dios mío. Nos dou colocado Cada ahora. cousa a ti tamén, que bueno. Pois iso, que estades invitados cando queirades, estades invitados, somos Sí. 13 irmás, pero vides se estamos nós mellor, O se que nos irá. estamos nós, conocedes as nosas irmás, vides ali cando queirades que estades invitados, preguntades ali en Ardebullo pola casa da Conesa e xa dades co sitio. Dades co sitio sempre preguntando por mamá, Que porque ben lle chaman a xente. Conesa, porque xa, oístes antes, que ten as paletras É grandísimas. verdad, tenes As enormes. paletas parecen as tablas dos testamentos. Dos testamentos dos 10. Dos 10 ou non sei, era un lote deles. Mandamientos. Mandamientos. Sí que é Eso. verdad. Entonces, pues estamos encantadísimas. Sí, que estamos Mira encantadas. lugar, siempre estamos encantadas. Sempre estamos encantadas porque para nós é sempre un placer moi grande vir aquí, que nos tratan de maravilla. Nos é unha tratan cousa estupendamente, encantada nos de dan vir aquí. bocadillos, sándwich. Dannos tamén moitas bebidas, Que non, bebidas, Que alcohol non- non se pode no, dicir, no. alcohol non se pode. Que Bebidas non, nos muller, dan. que digo eu que estamos encantadas de vir ao lugar porque cantamos de cancións a este público tan maravilloso, por Sí, eso que estamos sí. encantadas de estar aquí, por Porque- eso, estamos encantadas, Público é estamos maravilloso, encantadas de sí. poder cantarnos Sí. unha canción Sí, son- a vos e a toda Galicia, Estupendo, o estamos público encantadas. ten que estar encantado tamén. Hai público de Betanzos, de Cólera, de todos os Verdad, sitios. de Ermida, Aparte, hai xente tedes de que estar todos. encantados porque damos un bocadillo, unha mazán. Muller, que non- Bueno, veña, sedes que chutadas, tamén aquí tampouco se vai vir a papar, que queredes No, muller, venir, que digo eu nada que desto, hombre. estamos encantadas de vir a cantar unha canción que aparte hoxe vamos cantar unha canción preciosa de amor. No. Unha canción de amor. Como No, que- no. Como que non? Amor no canto eu hoxe nin de loca. Pero que non, muller, que vamos cantar unha canción de amor precioso, unha canción que trata do amor que sinto un home hacia unha muller precioso, un amor apasionado, que non, que acaba sempre tan ben. Que o- non? o- Que?
Como que non? No. Muller, vimos aquí a Que cantar a non canción de canto amor. eu. Cantamos a canción de amor. Eu Non non vimos... a canto de amor. Como que non cantas tú unha canción de amor? Que non estou do amor, eu xa... Por qué? Estou cansado do amor. Pero que tal? Que... Porque este Pero toda a que te semana estuvo galloso mandándome MSS ao móvil toda a semana. Pero que dis? Toda a semana que teño o móvil xa... O móvil tame para reventar de tanto Pero, Dios MSS que mío, lle entra. Pero mensajes de amor. O jordón o móvil de tanto Que dis? MSS. Que Sí, dis? que me mandou, teño un Nokia N92 do Bueno, Mundial. Bueno, muller, non digas marcas na televisión. Xa cho teño dito 1000 veces. Non podes dicir marcas na televisión que se enfadan. Por que carallo dixen de marca de dixen? Que non digas marcas, pero tampouco digas palabrotas. Non digas palabras feas que non se poden dicir. Pero que... Eu non dixen palabras feas. Que non acabas de dicir ahora mismo unha palabra feísima que non se pode dicir na televisión. Pero que dixen? Como que dixeches? Galloso, galloso, Non, dixen. galloso non era esa palabra, era outra que dixeche unha palabra feísima ahora. Fai un nada despois de dicir unha marca. Pero non sei que palabra foi. Nokia, non se Non, pode. muller, non podes dicir eso, pero foi esa palabra fea que dixeche xusto despois. Pero dime que palabra fea foi, porque Non la a vermellada podes dicir, porque eu non podo dicir palabras feas na televisión. Pero dime a min oído. Bueno, digo che oído, pero ti non a digas. Eu Para non que a te des quero- conta o que dixeches. A ver. Dixeche a palabra esta de caralho. Eu? Dixéchelo ti. Eu creo que non a dixen. Dixeches tal que o dixeche, ahora fai un casi nada que dixeches a palabra. Hombre, eu creo que feísima. carallo non o dixen, pero... Dixeche- Cual estou bueno, equivocada. Que dixéchele, acábalo de dicir ahora, non o digas. Non digas esas palabras Pero feísimas. eu dixen carallo, eu aquí eu. Bueno, que non digas esas cousas aquí na televisión que non está vendo moita xente. Aparte, que queres? Que che pase o mismo que che pasou o primeiro día que fuche a colegio? No, eso non o dixas. No, iso vou no dicir. No, no. Vou no dicir se sigues así dicindo as cousas. Non o así. dixas por... Vou no contar, entonces. Cando fun ao colegio que non me acordo. Se que foche, cando empezache no colegio que fuche aquel día non volviches máis. Ai, é verdad. Claro que empezaba o Pero colegio. iso non, hasta- eso para que vas contar eso. Conto, vou no contar porque é unha cousa das que pasaban antes, que a xente ten que saber o que pasaba antes. Non foi este ao colegio, no, o primeiro día. Non fun ao colegio. Como que non? Antes non había gales escolas, había escuelas. Eu fun á escuela. Bueno, pois o primeiro día que fuche á escuela, fuche ali. E claro, a profesora que se chamaba señorita Rosa. Ai, por no. Dios, que asco. Que pasa, muller? No, eu non dixo nada, conta ti. Pois a señorita Rosa colleu e me pediulle ali a xente que lle trouxeron a vara de bimbio. Ai, vai esta! É moita risa. Por facerlle a pelota o día seguinte, claro, por quedar ben, levoulle... Non foi por facerlle a pelota. Como que non? Foi porque a ver se me aprobaba. Bueno, muller, pois o mismo. Pois colleu este e levoulle unha vara de bimbio. E ca mala suerte que cando entrou ca vara de bimbio, tropezou ca profesora que estaba rellenando un tinteiro. Eso non o tens que contar esto, Como por que favor. Non o contes, pa que vas contar? Bueno, A conto, señorita Rosa da igual, sabe Dios onde vai, eu non la quero ver delante yo. Bueno, pois esta, claro, estaba a señorita Rosa rellenando un tinteiro, porque antes viña a tinta sin unha botella, verdad? Que a rellenaban así, rellenaban e tal. Nunha botella de 2 litros. Bueno, Má Coca-Cola. non digas tonterías. E depois, claro, tropezou ca vara de bimbio, tropezou na profesora, que aparte traía aquel día un vestido destos que se levaban antes de Vichy. Precioso, no? Sí, Guiño do precioso. trinco. E Parecía un- caeulle toda a tinta por riba. Parecía un calamar en su tinta. Unha cosa chocos ou algo disto. Parecía, Enchopouse toda. Claro, esta iba a acabar de bimbio, señorita, le quería regalar la varia de bimbio.